principais problemas nas administracións públicas, desde a educación á sanidade, pasando pola administración xeral, está na precariedade que temos. A precariedade do noso caso é froito de políticas de recortes que durante anos vimos padecendo dos gobernos, tanto do galego como do español e tanto do PSOE como do PP. Temos en común con todas as traballadoras a perda de poder adquisitivo, con anos nos que tivemos conxelacións salariais ou con subas por debaixo do IPC, provocando que dende 2010 ata día de hoxe teñamos unha perda de máis do 17% de poder adquisitivo. Os servicios públicos son un elemento central do denominado estado de benestar, pero tamén é un elemento central de rapina dos poderes económicos depredadores, que procuran a privatización de servizos, con conseguinte peche de aulas, de servicios sociais ou sanitarios. E hai sempre no poder político quen quere ser o brazo executor dese recortes que os grandes poderes económicos precisan. Por iso, a defensa dos servizos públicos non é ni pode ser un tema de quen traballamos neles, e así sempre se entendeu desde a CIGA. Nestes anos a precariedade colleu unha dimensión especial cos altos índices de temporalidade, que con carácter xeral se deron en todos os servicios públicos. Precariedade, que como case sempre ocurre, ten cara de muller, porque máis do 60% das persoas que traballamos no sector público somos mulleres. A temporalidade abusiva non naceu de nada. Naceu da obediencia aos ditados da Unión Europea, primeiro do PSOE e despois do PP, que limitaron a oferta de prazas de oposición elevando o número de persoal interino, chegando en algúns sectores da administración a superar o 40% do total e, mesmo en algúns casos, a ser temporais a maioría dos postos de traballo. Os procesos de estabilización agora en marcha, con moitas diferencias entre eles, non van a rematar ca precariedade, porque a lei segue mantendo as tasas de reposición. Mentras non haxa unha administración pública como a galega que non ten clara a intención de ter no seu conxunto unha porcentaxe de interinidade mínima e estructural, e mentras non haxa unha lei estatal que así o obrigue, a temporalidade continuará. Nestes meses, venen por diante, viviremos procesos de estabilización. En moitos casos, causarán unha gran frustración entre o persoal interino que leva moitos anos traballados ás súas costas, porque houve que, desde despachos da Abogacía e desde outras sedes sindicais, lles dixeron que ian ser fixos. Hai unha clara responsabilidade por parte de quen os mentiu e os enganou a miles de persoas e que fixon hartos a custa deles. Para a CIGA é fundamental que os procesos dean resposta ao abuso da temporalidade, pero tamén que ao mesmo tempo non se pechen as portas aos procesos ordinarios, superando a tasa de reposición e permitindo que todo o mundo teña a opción de traballar no sector público, que durante anos o leva facendo en precario, pero tamén que nunca traballou. Son os gobernos os que permitiron a fraude na contratación do sector, e son os mesmos gobernos os que aproban unha lei na que non se pon ninguna sanción exemplar aos cargos políticos que siguen permitindo os fraudes e os abusos. Mas son os sindicatos españóis, Comisión, UGT e CESIF, os que lle permiten e os que acaban de asinar o cese do persoal interino con máis de 3 anos no posto, castigando a quen traballa en precario en vez de perseguir a quen desde o goberno o permite. O persoal interino non é de usar e tirar, e unha organización sindical de clase ten que colocar no centro da súa atención a defensa de quen está nunha situación máis precaria. Pero tamén un sindicato comprometido coa defensa dos servicios públicos ten que ter presente que sen ampliar os cadros de persoal e abrir as portas ás persoas ás que aspiran a traballar neles, non hai futuro. O futuro é defender o de todos e o de todas, a sanidade pública, a administración, os servicios sociais e a educación pública, de todos e para todas. E iso só se pode facer defendendo a quen traballa neles e a quen aspira a facelo. Iso é o que estamos a facer e seguiremos a facer desde a CIGA. Gracias.